pechar, tacón, punta, abrir, pechar, tacón, punta, brazos arriba, todos, tacón, punta. Creo que vamos a necesitar un poquillo más de tacón punta por esta banda, A ver, tenemos claro, caleo, tacón, caleo, punta. Tacón, punta, perfecto. Eso es lo fundamental. La tercera parte é a volta. Entón, na volta, os que saben bailar cuñeira poden ir picando e facer isto, vale? Pero os que ainda non temos moi claro eso de picar, podemos ir saltiricando. Vale? Entón, saltiricamos para un lado e cando eu diga cambio, saltiricamos para outro. Cuidado co cambio. Preparados, facemos unha prova da roda. Para,